Chámome Pablo Romero Fresco, son director do grupo de investigación Galma, participo, por suposto, en Ilingua no Instituto, e a miña investigación ten que ver coa accesibilidade aos medios. É dicir, traballamos para que os medios de comunicación, pero sobre todo o cine e o teatro, sexan accesibles para persoas xordas e cegas, principalmente. E iso facemos mediante subtitulado, audiodescripción para persoas cegas, e, en xeral, unha serie de medidas que fan que o cine e o teatro sexan accesibles para todos tamén, non somente para persoas con discapacidades. Facemos estudos cuantitativos, estudos cualitativos, facemos produción tamén de obras audiovisuais e traballamos no que chamamos accessible filmmaking, que é dicir que as producións audiovisuais sexan accesibles dende o principio. É dicir, que a accesibilidade non sexa algo que se engade ao final, cando xa hai pouco marxe para mellorar as cousas, senón que cando se creen as obras audiovisuais, se creen pensando en que sexan disfrutadas, en que poidan experimentalas cantas máis persoas mellor, xa sexan discapacitadas ou non.